Gracias, Paco, e moi bo día a todos e a todas. Presidente do CRAEGA, querido Paco, directora xeral, subdirector de promoción tamén do Agacal. Quero darlles unha benvida moi especial a todos os rapaces e rapazas de Fonteboa que sempre están pois en todos os sitios que hai que estar, non? En foros como este, hoxe toca ecolóxico, pero en todas as feiras, en todos os foros de debate relacionados co sector, e iso é moi importante, porque as clases están ben e todo o que nos contan os vosos profesores está moi ben, pero tamén está mellor ese contacto diario coa realidade, cos produtores, co sector e con aqueles que realmente están, pois eso, en conexión co día a día, non? Dende a Consellería do Medio Rural estamos encantados de estar hoxe aquí, non podía ser de outra maneira, non podía faltar, Paco, porque é un foro moi importante, porque vamos a falar con xente que sabe moito deste sector, que son os importantes hoxe aquí, non? É porque o ámbito ecolóxico, a produción en ecolóxico, é unha pata moi importante desta Consellería. Eu digo sempre que me sinto inmensamente orgullosa, non, de estar nesta Consellería que é tan diversa, complexa, pero tamén emocionante e bonita, non? Porque o medio rural ten moitos retos. A produción deses excelentes produtos de calidade, con eses 36 selos de garantía, que son as IGPs e as DOs, garantizan que ás nosas mesas cheguen sempre os mellores produtos. A eses 36 selos hai que sumarlles dous paraugas moi importantes. Un, que é o CRAEGA, a produción en ecolóxico, e outro, pois esa A de artesanía alimentaria, eses produtores que transforman manténdose fiel á tradición, a como facían os nosos antepasados, pero sumando tamén a innovación, o I+D+I do século XXI, e producen, transforman eses produtos dándolles un valor engadido enorme, non? Hoxe abríamos os xornais cos premios aos queixos no Gourmets, non? Este ano temos outros premiados e o ano pasado pois foi o meu primeiro acto como conselleira e me sentíme moi satisfeita e, como decía, moi orgullosa de entregar eses premios, que non é o premio para un, non? É o premio para todo o sector, para o bo facer do sector. E este ano, pois en ecolóxico premiaban a Tralo Agro, non? Con ese premio Aresa. Detrás dese primeiro premiado hai, pois, a representación de todo un sector que o fai moi ben, que produce con moito cariño, poñendo o corazón, e todo o que produces poñendo o corazón vai sair ben. E iso é unha característica, pois, dos galegos e das galegas, non? Que poñen o corazón en todo aquilo que fan. Dende a Consellería, como non podemos facer de outra maneira, dende o Agacal, pois promocionamos, esta semana estamos en Gourmets, pois con todos os produtores que unhos van pois pola súa conta, pero outros van baixo paraugas, produtores máis pequenos que van baixo o paraugas da Xunta de Galicia e teñen ali, non só en Gourmets, senón en moitas feiras, pois ese escaparate para lucir os seus produtos e para dalos a coñecer, para divulgalos e, sobre todo, para facelos chegar ás nosas mesas, que é, pois, o obxectivo, non? Un, incrementar ese valor engadido á produción primaria e dous, chegar coa mellor calidade ás mesas non só de Galicia, senón de España e do mundo. En un mundo globalizado como temos, tan competitivo como estamos pois a percibir na actualidade, ese plus de calidade e de bo facer é un elemento diferenciador que nos fai, aínda que sexamos pequeniños, que nos fai ser moi grandes e competir cos grandes xigantes, non? É sempre unha satisfacción ir ás cadeas de distribución e atopar ese selo, pois, como é o caso de ecolóxico,
ou das ISPs ou esa bandeiriña de Galicia que nos diferencia do resto, non? E aí é onde temos que seguir traballando, en impulsar a innovación, a calidade e a diferenciación dos produtos que salen de Galicia. A marca Galicia Calidade é outro selo para a produción en Galicia. Eu agardo que esta xornada sexa moi productiva, que aprendades moitas cousas e que despois as poidades aplicar nos ámbitos que corresponda. Aquí hai moita xuventude hoxe e iso é mostra da potencia de Galicia no sector primario e no sector do agro. Moitísimas gracias a todos por convidarme a estar hoxe aquí. Sei seguro que vai a ser unha xornada moi productiva. Gracias.